A todos, a todas, los medios de comunicación, gracias por ir a esta convocatoria municipal de Clavexinos. Antes de nada, que vaya por diante pues, a nosa repulsa sobre estes últimos actos vandálicos que na nosa vida tanto no mobiliario urbano como no acondicionamento das zonas hexagonales. Feitos que sempre ocurriron nos gobernos anteriores e que tamén se tratou de facer un chamamento por veciños e veciñas do povo para concienciar que isto é un patrimonio de todos. Casos destes, por desgracia, sempre ocurriron nos anteriores grupos do goberno, como ben decía antes, e iso é para este ano. Grupo de goberno que se dá conta que non é o mesmo falar da guerra que ir a ela. É o esforzo de dedicación que ten que soportar sempre un equipo de goberno. É dicir, que isto non é o mesmo. Vale, dende a posición que agora está o goberno. Sin máis, gustaríamos ler e dirixirmos a ciudadanía a través dos vosos medios que ler ou escoitar que un concello que pasou dun endeudamento de máis dun 130%, al menos dun 40%, a día de hoxe sexa un caos. Soa un pouco a boca. Ler ou escoitar que o concello está nun estado caótico cando se deixa máis de 1 millón de euros nas contas, cando queda por percibir 175.000 euros a principio de cada mes por parte do Estado, cando queda por ingresar as subvencións, tanto da Diputación, Xunta ou mesmo a FEGAM, concedidas para o entroido, esquecemento, obras, deportes, xuventude, educación e cultura no camiño, redes, auditorios, etc., cando queda por ingresar as mensualidades da piscina climatizada, cando queda por cobrar tasas, licencias ou concursos de explotacións, cando queda por percibir casi 400.000 euros dos impostos da Diputación, non 50.000, como decía a señora Lira, cando hai unha póliza de crédito por valor de 700.000 euros a custe mínimo. E xa non decimos endebedarse hasta o 100% como permite o Estado. Pódese dicir moitas cousas, pero nunca que isto sexa un caos. A día de hoxe, o Grupo Municipal Popular cuestiónase algunas das persoas do goberno sobre as mesmas que estiveron estes anos facendo a oposición da positiva, que tanto presumen, tanto o control que tiñan sobre o noso grupo de goberno, que chegan e non saben como levar a economía dun concello que prácticamente podemos decir de que está en fase de saneamento ou saneamento. Ou que prometeron demasiado, ou é que prometeron moito na campaña e non saben justificar o que non poden facer. As contas do concello levan anos sendo claras e parecidas, sen ningún informe de reparo, nin local nin estatal, onde tanto a señora Lira como o concelleiro de Economía Manuel Pérez Campos estiveron tanto nas comisións informativas como nos plenos destes últimos 4 anos. Non saber, a día de hoxe, o movimento de autobuses en comparación ao contrato que se firmou no ano 15, ou non saber as contas dun entroido, ou a suma de todos os RCs para chegar aos 40.000 euros do firmado para a festa, di moi pouco do que están postos o día tanto a nova alcaldesa, a señora Lama, como o novo concelleiro de Economía. Dende o día 15 tomaron posesión ata hoxe, ben puderon facer uns presupostos para este ano, ou empezar a facelos, si tan caótica vive a situación. Que, teóricamente, este presupuesto está prorrogado dentro do ano 18. Heredaron unhas festas e un calendario cultural imposto, heredaron unha concellería de deportes, educación e xuventude en funcionamento ata o remate do verano e con saldo positivo para facer eventos, heredaron maquinaria, heredaron obras, heredaron un gran contrato de servicios sociales. Tiveron casi un mes a toda hora para facerse presupuesto novo e xerar un mellorar as partidas, como así tiña pensado o Grupo Municipal Popular se estuvera gobernando. Tamén poden aprobar modificación de créditos, se queren facer, para mellorar as partidas, ou sentarse con o interventor secretario a buscar solucións como sempre se fixo. Gobernar non é só para a foto, e o titular de prensa, ou asistir a eventos como estaba acostumada a oposición. Nós queremos pensar como actuará cando os problemas sexan serios de verdade, do funcionamento do día a día, no que a solución debe ser inmediata. Como pode estar un concello nunha situación, como dicen eles, de auténtico caos, cando se fai un contrato na limpieza integral, como veñen eles dicir? Sabemos de que nos, ou este grupo de goberno anterior que estuvo, tamén se facía este saneamento integral de limpieza, sobre todo nos meses de bravo, e así se iba facendo e así se quería seguir facendo, o sea, o que estaba facendo non é nada nada, sino que xa viña feito de anos anteriores. Vai por diante de que
este grupo de goberno temos un titular para a prensa, para que lean os nosos veciños e veciñas, que, podemos decir, este grupo de goberno actual mínimo. A prova témola na acta de arqueo, a fecha do 14 de junio. Esta acta de arqueo que ven firmada por a interventora, por Tesoureiro e por o propio alcalde anterior que estaba, que era Manuel Carlos. Nesta acta de arqueo é onde se reflexan os cargos que hai nas contas bancarias das distintas entidades. Entonces, si facemos uso desta acta de arqueo, en Caixa había a día 14 de junio, en Caixa 1.006.000 euros. É unha póliza de crédito para poder utilizar, que, según os datos cobran en noso millón e fai falta cando remato ano para utilizar, de 700.000 euros, como ben decíamos, prácticamente a un interés casi cero. Se a isto aumentamos a participación do Estado, ou a participación do Estado mensual que chega ao Concello, que son 175.000 euros, e o multiplicamos por os 6 meses que faltan, para rematar o ano, falamos de 1.050.000 euros. E se a maiores decimos a verdade da recaudación da Diputación Provincial, estamos falando de 374.000 euros que ainda faltan por recaudar. En total, esta suma de, non sei se chamarlo liquidez non, porque o mellor a liquidez non existe no momento, pero sí, de aquí hasta que acaba esa liquidez vai existir, é de 3.130.000 euros, e non 50.000 euros, como viña dicindo a señora Lara. Ainda así, fai falta sumar as subvencións tanto da Diputación como da Xunta, como que decíamos antes, na Diputación falamos de obras, instrumentos musicais, entroido e esquecemento de 89.000 euros que teñen que repercutir nas arcas municipais. Da Xunta de Galicia, subvención po entroido, declarado por este tipo de goberno anterior, de Popular, de interés internacional, 40.000 euros. Subvención, gracias á antigua concelleira de Servicios Sociais, de contrato de dependencia máis o copago de 250.000 euros. No Concello, daqui tamén ata Cacagua, en tasas, licencias, alugueres, etc., 215.000 euros. En total, dos totales, isto ascende a 3.863.000 euros. Non só vamos a decir ingresos, sino que temos que decir gastos, porque somos así, transparentes, o que van a ser os gastos de aquí a final de ano. En sueldos, Seguridade Social, IRPF, ata acabar ahora, como ben decía, e para eliminar ese medo que estaban metendo os funcionarios e traballadores empregados do Concello, 2.430.000. En contratos e reparacións, alumeado, mantenimento, dependencia, como ben decía antes, da parte do Concello que ten que aportar, gasóleo, mantenimiento de piscina, peles, alquiler, limpieza, extintores, ascensores, etc., 580.000 euros. Subvención a asociacións e festas de pobo, sobre todo asociacións, 138.000 euros. Festas e actos culturais, Santa María, esquecemento, circuitos culturais, falamos de 70.000 euros. Autobuses, eventos deportivos, 45.000 euros. Obras con recursos propios, 288.000 euros. En total, esto supone gastos 3.531.000 euros. Ben é certo de que nestas partidas falamos de que máis ou menos os 300 dos ingresos, que son 3.863.000, os 3.531.000, hai 300.000 euros ainda libres para eles poder utilizar no fixaron. Pero a maiores temos unhas partidas calculadas a baixa ata final de ano que non se teñen prácticamente exactos, pero sí poden variar, pero pouca cosa. O cálculo do tanto por cento da recaudación da Diputación está basado en datos de novembro de 2017, 3.458.000 euros, que a día, a finais deste ano, poden rondar os 4.100.000, o que supondría un remanente ou superávit de 642.000 euros.
e supamos os outros incrementos do Concello remataría o ano un remanente positivo sin utilizar a póliza dos 700.000 euros de un endeudamento do menos dun 40%. É dicir, a cantos alcaldes ou alcaldesas novas que chegan ao Concello con o cambio do goberno lle gustaría ter esta situación económico-financiera e non o caos, nin querer sembrar o pánico neste Concello. Temos que a maiores de todo isto as obras que se foron realizando por parte do Concello e por parte da gestión do grupo anterior municipal do Partido Popular, independientemente das que puidan vir ca Xunta. Acompáñanos hoxe Carlos Gómez, que é o noso parlamentario da Xunta de Galicia, porque fixo boas gestións tamén ali por distintos departamentos das consellerías, e el despois, pormenorizadamente, dá datos tamén do aporte directo da Xunta que ten feito aquí con Barroso. E que está pendiente de, me parece que se ha licitado moitas delas, e outra pendiente de licitación, pero desde logo o presupuesto aprobado. Entón, en obra, neste último ano, a Rúa Blancamor casi rematada, o acondicionamento da Casa da Cultura licitada, humanización do Grupo San Sebastián en obras, o alumeado do campo da Moreira e mellora dos vestuarios en obra, acondicionamento do campo de fútbol de Piñeira en obra, o Centro Social de Budes licitado, fosa séptica de Pidre rematada, beirarúas de Curros Enríquez rematadas, pistas deportivas Alameda do Toural conveniada, pistas deportivas en diversas zonas urbanas compradas e pendientes solamente de colocación. Plan marco, a pista de Pena e a pista de Piñera, sempre moi reclamada por estes veciños, donde a nosa concellera antigua de Medio Ambiente ou Medio Rural se comprometeu, e así vai ser, o asfaltado e preparación de ditas pistas. Aceras de Alexandre Bóveda, rematadas. Todo isto, neste último ano, supón unha inversión de aproximadamente 1.200.000 euros ou 300.000 euros. Non temos ese dato justamente, pero bueno, falamos de máis de 1.200.000 euros. Independientemente das obras conqueridas gracias a ese estudo do anterior goberno do PP por parte da Xunta e con o noso parlamentario Santiago dar a conta delas pormenorizadamente. Isto é o balance de gestión que nos facemos do último ano de goberno e que non se parece nada a o que decía a señora Lama nas declaracións de prensa anteriores, generando este caos. Caos genera unha novela e o que debe facer non é que recomendemos, pero ela verá, pero si isto é tanto caos como neses mantenimientos de limpieza integral, si non había máis que 50.000 euros, como se pode xa empezar a facer un contrato que non sabemos si menor ou maior que les habrá, xa dunha limpieza de acondicionamento de beiras, rúas, de rúas, de barriadas, de tal, e querer presumir desos cando cartos hai. E o contrato famoso de xardinería, todo eso son os 50.000 euros que dice que lle deixou de herencia o Partido Popular. Que se poñan a traballar, que o que xa levan 30 días gobernando, que fagan presupuesto, que o que podemos decir de aquí, que a señora Lama invite o concejal respectivo de Economía e Facenda a que traballe sobre o presupuesto, que en cuestión de 15 días podía haber tido un presupuesto. E se eles hubieran tan complicado que lles queda el presupuesto, que non pasa nada que estemos a mediados de ano e se faga un presupuesto. Xa non é a primeira vez que se chegou a facer un presupuesto casi no mes de octubre. Un presupuesto se tan complicada a situación. Entón, non sei se despois queréis fazer unha pregunta, voulle dar turno ahora mismo a Carlos Gómez, o noso parlamentario, que tamén, como vemos decía antes, pormenorizadamente vai decir tamén as obras que temos xa licitadas por parte da Xunta de Galicia e que son obra e gestión deste grupo de goberno anterior e deste Partido Popular de Xinzo. Moitas gracias. Bueno, pois, gracias por acompañarnos. Efectivamente, despois do balance que acaba de facer o cedido Grupo Popular do Concello de Xinzo, decir que a xestión do Partido Popular non vou remontar moito máis atrás que nos últimos 8 anos, que digamos, da xeito de responsabilidade do goberno, tanto estes alcaldes
que forman parte destes 3 anos de goberno, Antonio Pérez como Manuel Casas como Manuel Cabas, fixeron unha xestión modélica, unha xestión económica exemplar, con criterios de austeridade, de responsabilidade e de eficiencia. Eses criterios demóstranse fundamentalmente en 2 datos. Reduciuse a deuda, que estaba en 138, hoxe está no 44%, o límite legal é de 110, o sea, o Concello permite un endeudamento por parte do Estado de casi un 70% máis, e o período medio de pago está en torno aos 30 días. O Concello de Xinto está pagando as facturas cunha rapidez e unha celeridade que é de esperar por parte de todos os proveedores rapidísimamente. Vou solamente recordar 3 datos, que na acta de arqueo había ese millón de euros a 15 de xuño, hai unha póliza que se pode utilizar en un momento de 700.000 euros, podes pedir un anticipo a dotación do 90%, que serían 110.000 euros, ou do 100%, que serían 263, o sea, 300, casi 70.000 euros, e a aportación do Estado son un pouco máis de 175.000 euros e outro millón de euros. Isto sumaría 3.134.000 euros. O sea, liquidez o Concello de Xinzo ten absoluta liquidez. Estamos traballando, creo que hai que recordarlo, cun orzamento que foi aprobado en novembro do 17. Obviamente, un presuposto que está prorrogado do 19 ten que sufrir modificacións de crédito e transferencias de crédito, porque as circunstancias non son os mismos que en novembro do 17, e iso mismo comentaba un pouco o compañero Luis Miguel. Por exemplo, entrando no entroido, tínhamos un entroido de interés nacional, ahora mesmo temos un entroido de interés internacional que ten outros requerimentos, é verdade que ten outras axudas, pero que hai que modificar as partidas, e como hai liquidez, todo isto podese facer, de feito faise, ano pasado fixamos varias transferencias de crédito para gobernar. Isto é xestión. Aquí non hai nada de xestión caótica, nin, como decía Toni, crear alarmismo, porque non ven a nada, e eu creo que o que non fixo o actual equipo de goberno, ese cuatripartito, non está preparado para gobernar. Creo que o caos, o balance que familias manifestan que hai certo caos no seu inicio da xestión. Neste mes ben puderon ponerse para facer un orzamento novo, axentado as novas necesidades e as súas propostas que estarán, pero logo a xestión do goberno anterior foi modélica, exemplar, e con os criterios de eficiencia, responsabilidade e austeridade. Vou falar un pouco, que é o que me toca e o que me deu o Toni, de outras partidas que están ou executándose ou licitándose ou pendiente de licitación, aportadas por a Xunta de Galicia. Temos un convenio de 2.018.000 euros para 3 obras, que son a Avenida de Madrid, as aceras de Ricardo da Avenida de Madrid, que é a Avenida de Celanova e é a circunvalación. A Avenida de Madrid, as aceras de Ricardo están a punto de rematarse, que son 303.000 euros. A Avenida de Celanova, que son máis de 700.000 euros, están ahora mismo comenzando a executar as obras, e quédanos a circunvalación. Eu quixera poner en destaque neste caso que hai unha particularidade. Isto é un convenio que firmou a Xunta de Galicia co Concello de Xinzo, e vou a utilizar palabras da alcaldesa actual, que dixo que era o millón convenio dos últimos 10 anos que firmara a Xunta de Galicia con Xinzo. Ademais, ten outra particularidade. O seu convenio, eses cargos van vir íntegros do Concello de Xinzo, 218.000 euros, independentemente, perdón, 288.000 euros, independentemente do resultado da licitación, é dicir, as baixas quedan a beneficio do Concello. Unha vez que se remate as aceras a ver as ruas da Avenida de Madrid, unha vez que se remate a Avenida de Celanova, e obviamente cando se remate a circunvalación, van quedar aproximadamente, máis menos, dependendo un pouco das baixas, sobre 400.000-500.000 euros a beneficio do Concello, o cual poden ter para inversión, para melloras desas propias obras ou noutras que se consideren oportunas ou necesarias, casi 400.000-500.000 euros para executar. E recordo isto, a propia alcaldesa dixo que fora un convenio modélico e o millor convenio que se fixo con ellos en os últimos 10 anos. Aparte deso, a Xunta de Galicia está ahora mismo tramitando as expropiacións do parque empresarial, que son 3.300.000 euros, para poñer en marcha, para facer 24 novas parcelas onde se podan instalar empresas. Aparte deso, e a inversión feito transversal, temos 4.300.000 euros para plan de regadío. Ben, é certo, para mesmo están os pozos, non sei se será executado todo, pero son partidas que están no orzamento da Xunta de Galicia, e
e que van repercutir obviamente no desenvolvemento de Xinzo e neste caso do agro de Xinzo. Estou dando estes datos porque foron xestión realizadas directamente polo Concello de Xinzo. Todos estes proxectos, os alcaldes anteriores de Antonio Pérez presentaron os proxectos para que estas obras foron unha realidad que modernizarán, obviamente cambiarán radicalmente a estrutura urbana de Xinzo. Aparte de eso, temos comprometido, está o convenio no Concello pendiente de flecos de tramitación, o plan que mellorará o barrio da Baixo, 380.000 euros. Accesibilidade da Torre de Pena, outra demanda que ven de longe, que son 225.000 euros que anunciou o propio Conselleiro de Cultura. Despois había por aí que está tamén en fase de desenvolvemento unha subvención concedida de 101 euros para mellorar os viales do polígono industrial. Unha demanda dos industriales recollida polo grupo do Partido Popular, o grupo do goberno anterior, que mellorará obviamente unha demanda, o Partido Empresarial, unha demanda feita por os empresarios. Aparte de eso, podemos falar de cousas menores, como a autobomba, que é un dos poucos concellos que ten ahora mesmo a autobomba, ou que decía lo mismo outras veces, o plan Marco, que son 63.000 euros, que somos, creo que o segundo concello máis beneficiado da provincia de Ourense no plan Marco para 2 pistas, que son a pista de Pena e a pista de Vitoria e a pista de Pimienta. Aparte de eso, nos ordenamentos da Xunta de Galicia figuran a partir de 150.000 euros para reformar un dos edificios brasileiros que ten Xinzo, como é a Rectoral, que será un convenio a 4 partes entre o Bispado de Ourense, o Concello de Xinzo, a Xunta de Galicia e a Diputación Provincial, que se está traballando ahora mismo nel, está nos servicios jurídicos para asinalo e sacar adiante esa rehabilitación da Rectoral. Quero dicir con isto que casi na anterior legislatura son 10 millóns de euros de inversión da Xunta de Galicia. Unha xestión modélica, unha xestión pensando nos veciños, unha xestión pensando tamén en poñer en marcha o programa do Partido Popular, que non é outra cousa, e ademais, que a particularidade que teñen as baixas e que a particularidade de que o grupo do Concello, do grupo do goberno actual, o cuatripartito porá ou poderá xestionalos con liquidez. Porque falábamos antes deses 3.134.000 euros a 15 de junio que terán que gobernar, terán que expoñer a gobernar, que a xestionar, e terán que facer dentro do orzamento e dentro desa xestión as accións necesarias e oportunas. Non nos vamos a decir, obviamente, como teñen que gobernar, porque serán ellos os que teñen que poñer en marcha estas medidas. Pero hai medidas, hai posibilidades, e desde logo o Concello de Xinzo non está en unha situación caótica. Todo o contrario. Somos un concello exemplar en gestión, unha deuda do 40%, unha deuda razonabilísima e con unha liquidez de 6 3 millóns.